Empecé na Liga fai máis ou menos 2 anos, a mitad de temporada, animado por xente que tiña ao meu redor que competira, eu nunca competira, e digo, bueno, pois voume animar. Empecé na carreira de Tui, a verdade que foi unha pasada, unha carreira moi bonita, con 3 cronos, monte espectacular, a verdade que, bueno, empecé en E2 e ganei a carreira, o sea, que me quedei alucinado. Entonces, bueno, foi-me enganchando e, bueno, corrí máis carreiras e tal. Ese ano, bueno, quedei segundo e moi contento. No ano anterior, no ano seguinte, que foi o ano pasado, corrí en E3, tamén unha categoría, bueno, amateur, e, bueno, saleume ben, quedei primeiro, e, bueno. Entón, este ano decidime dar o paso de pasar ás categorías pro, a verdade que é un cambio importante, as categorías son moito máis, hai moita máis competencia, a xente é moito máis boa, pero, bueno, estou moi contento e, bueno, a organización de todas as carreiras que fun, a verdade que para min é unha pasada, é unha carreira, sabes, que é apta para todos os públicos, non é caro, chegas, corres e, bueno, dache, oi, é unha emoción que non tes un domingo pola tarde. E, bueno, a verdade que xa che digo, agora acabamos de ver esta carreira moi dura aquí en Rois, e, bueno, fixen un terceiro, así que contento vou para a casa, e nada, a verdade que sempre vou contento das carreiras da Liga, a xente curra moito, e a verdade que para todos os que nos gusta este mundo, pois, a verdade é que nos dá unha posibilidade que non tiñamos de competir, porque é moi sencilliño, apuntas, te pagas e listo. E, bueno, aquí é a miña experiencia, eu animo a xente que, bueno, que se queira anotar e que lle guste o enduro, porque vai ver paisaxes moi bonitos, vai conocer moita xente, vai facer grandes amistades e, bueno, ao final co que te quedas, bueno, xa che digo, pouco máis teño da miña historia, dar enhoraboa a toda a xente esta que, bueno, día a día organiza e traballa tan duro, e nada máis, veremos na seguinte carreira, espero, e un saludo a todos os seguidores.